Vostede leu o decreto que desenvolve as áreas de xestión clínica. Leu, repaseo, porque nada ten que ver co que se debatiu no debate da nación aquí ben pasados días. Nada ten que ver. En segundo lugar, señor Feijóo, vostede sabe o que dixo unha representante pública do Partido Popular en Madrid, ese no que vostedes anuncian a privatización da sanidade pública galega en Madrid, Patricia Flores, viceconselleira de Sanidade. Non ten sentido que un enfermo crónico viva gratis do sistema. Este é o seu modelo, señor Feijóo. Este é o seu modelo, efectivamente, morrer, matar a xente. Pero mire, lle decía antes, o modelo da corrupción, modelo PCI vivo. Fíxese, o señor Agustín Hernández, que está aquí, estaba no mandato Fraga nunha dirección xeral. Nunha dirección xeral. Perden as eleccións e o señor Agustín Hernández se vai da dirección xeral directamente en 2 meses á dirección da empresa Puentes y Calzadas. Previo, eso sí, a adxudicación de contratos grosos a variantes novas. Silencio, por favor. Despois de eso, o señor Feijóo, volven vostedes a gañar as eleccións. E efectivamente, poñen o zorro a coidar das galinas. A señora Mosquera, que vei da patronal privada, a meten de consellera de Sanidade, que ten unha filla que traballa na consultora Preston de Waterhouse. Consultora... Silencio, por favor. ¿Sabe cómo se chama? Corrupción. Porta xiratoria. Ese é o modelo que vostede ten para a sanidade galega, señor Feijóo. Ese é o seu modelo. Efectivamente, se repasamos as empresas que están nese modelo PCI, incluída Puentes y Calzadas, todos os responsables delas están imputados, señor Feijóo. Todos imputados. Gracias, señora Díaz. Este é o seu modelo. Corrupción tamén na sanidade, en negocio e saqueo na sanidade pública. A que pagan os galegos e as galegas, señor Feijóo.